Camiño do Río, ou con os amigos de Camiño do Río, é indiferente castelán que galego. En frente de nós tiñamos a Iago Bueno mostrándonos os seus traballos de skate, tamén en madeira, e agora queremos que nos expliquen cal é a súa forma de traballar e de entender a forma de construir as tablas de surf, por o surf. Bueno, quen empeza dos dous? Ou presentado a vosadas? Empeza Trigo. As tablas xa vedes son huecas totalmente, como se ve parece unha estrutura de un barco. Temos as cuadernas, a súa alma, os seus cantos, todo alixeirado para que pese menos, quanto menos peso mellor, sobre todo para a tabla de surf, para coller olas e facer maniobras. Leva tabla de 3 mm, unha chapilla de 3 mm de contrachapado, que serían o deck máis o rocker, e o que son as cuadernas. Pois os cantos son de madeira de llus, usamos a veces cedro rojo, outras madeiras para as puntas e máis para colos usamos outras madeiras. Pero basicamente é eso. E que vos usades nos traballos de carpinteiros de Ribeira? Tendes algunha influencia do artesanato de construción de embarcacións ou rexides vos por algún sistema? Home, como ben dixo Trigo, o tema das cuadernas e eso vai en relación un pouco co tema da construción do barco, non? Que ao final o que é, non deixa de ser unha nave, unha embarcación. Sí, isto é o mesmo sistema, por decir así, non? Hueco, vai todo hueco e nada, con cuadernas. Pero os coñecementos son de carpintería normal, de facer armarios e facer cociñas, isto YouTube, vas mirando, ao final vas aprendendo e saleu de aí. Pero a inclinación por optar por a madeira é simplemente porque vos identificados, porque tiñedes trayectoria de traballar con ele noutros campos, ou simplemente por aportar algo novo no mercado? Non era por aportar no mercado, nada, foi así. Isto foi un amigo que estábamos tomando unhas cervezas nun bar e como son un carpinteiro, dixe, empezaba a surfear nese momento e comentóme, ostra, pois que non intentas facer unha tabla de madeira, a ver como que sale, a ver que... Sempre se xuntan dúas cousas, conversación dun bar, unha cerveza e un non hai huevos. Cando xente unha cerveza e un non hai huevos, ao final, o carpinteiro fixo o que tiña que facer e a cerveza tamén. Unha vez construída, pasada todas as probas, levada aos límites que mostrarla sobre agua, aparece algunha deficiencia ou algunha cousa subsanable que non vos decatades de un principio? Sí, home, todas as tablas teñen un proceso, sobre todo as primeiras, que as empezou a facer el primeiro como carpinteiro e tal, e logo cada que nos juntamos con meus traballos de delineación a hora de generar planos e demais diseños de tablas e eso, todas as tablas sufriron un proceso de elaboración, de mellora, claro. As primeiras non tiñan a válvula de aire, moitos dos refuerzos tampouco os levaban, sí que é verdad que el utilizaba chapa de 9 mm, ahora vai con 3, moito máis lixeira, claro. Os cantos se metían moito máis cantos, eran moito máis peso que isto, ahora pesa moitísimo menos, ti colles unha tabla dos nosos antes colla e agora colles un 9 pés e un 9 pés de fón e máis ou menos anda aí o peso. De unha tabla a outra evolucionou moito ao proceso de elaboración. Que porcentaje artesanal hai e que porcentaje científico, por decirlo de alguma maneira, hai na aportación da construcción da tabla? Home, sobre todo que é o primer golpe, non, de diseño,
eso vai un pouco por ordenador, claro. Diseñamos todas as formas para que en 3D, para que logo poder facer as seccións de cada cuaderna, que ao final é o que son, non? Dun bloque sólido en 3D, generamos as seccións de cada cuaderna, entonces de aí pasa a parte artesanal, que xa é todo feito a man. Fixa todo. Sí. Basámonos na informática en algúns programas para generar un sólido da tabla, que vexa ver que non hai xa fallos no xepeado, no diseño, e despois a man. Hai algunha parte esencial que se me haya olvidado preguntarvos, que vos querades resaltar con respecto a outros produtos que hai no mercado, algunhas sensacións, algo... É que, claro, o surf é todas sensacións. Con outros materiais tes unhas sensacións, tipo o foam ou o epoxi, nas tablas, que coa madeira non ten nada que ver. Nin mellores nin peores. Son diferentes. Son diferentes. Isto para un surf máis tranquilo non podes pensar en facer un aéreo, que a mellor faise e tal, pero Claro, con estas cousas moito máis tranquilo. É algo máis, non sei como explicalo, pero que é algo tan de sensacións que non a madeira é mantequilla encima da agua. máis estable. Asume todos os baches, eso sí, claro, é un flow, é un surf máis con alma, non? Máis suave, máis sentido que non é radical. sin radicales, nin trucos radicales, oye, outra historia. Home, desde o punto de vista fotográfico, porque de feito teño vos feitos algunhas fotos, estéticamente, como que o paso da auga por enriba da táboa, como que a mellora, como que a luce máis, como que lle dá vida. Asume, é que É que un día de máis rejadilla, por exemplo, nunha de fon, faz moito máis chopping, con isto vas como máis lisiño, vai con outro... Claro, a historia é sempre a mesma, nin mellor nin peor, simplemente diferente. É diferente. E hai a quen lle gusta unhas especialidades, porque ao final son especialidades, igual que hai shortboard e longboard, non se poden comparar un estilo co outro, pois hai madeiras tablas de madeira e tablas de outros estilos. O Camiño do Río pode decirse que está en proceso de expansión? Sí. Sí. Vamos a máis. Empezamos o típico, coa tontería, non hai huevos. A ver se vendemos algún, a ver se tal, e ao final... E cada día vemos que ten unha aceptación, sobre todo. Tendes comunicación con outra xente que leve este tipo de formato de traballo? De madeira? Sí. A través das redes sociales si vas vendo fotos e artículos, sobre todo. Pero non hai moitos. Pero bueno, non. En España hai non é algo que abunde, 3 ou 4. Non é algo que abunde. Hai peña que fai unha tabla para el, pero xa non fai máis, pero que se dedican a facelas hai 4 ou así. Claro, porque hai que entender que isto é un currazo. O mismo, artesanía, vivir de artesanía en calquer campo de artesanía é moi jodido. Ou polos precios polas nubes, ou senón é difícil. Se cobras o traballo que che leva unha tabla, seguramente, sin ter un nombre e ser un pro do asunto, nadie che compraría. Supoño que é máis gratificante ver o traballo finalizado e o que vos sostén realmente. Sí, claro. De feito, nós intentamos tabla que acabamos, tabla que probamos. Intentámoslo facer, máis que nada por eso, por dicir, aí vai, funciona, que sintes? Pois podes dicir, pois esta vai dunha maneira, esta vai de outra. Unha man de parafina e unha proba de agua. Ese é o que nos dá o alimento. Bueno, pois estas son as impresións dos nosos amigos Camiño do Río, simplemente esperamos que continúen cos seus avances, que melloren nos seus recursos, que lles vaya, en definitiva, que lles vaya ben. Esperemos. Nada. Ahí los vamos. Seguiremos nesta aventura. Wow.